experiencia moi bonita. Fixemos de todo. Cantamos, falamos, fixemos xogos, bailamos, rimos, todo. Para unha experiencia maravillosa. Ai, eu son a primeira xa que me apunto rapidamente, porque me gusta levar todo deste mundo para outro. Todo que nos den de gimnasia, como se dice, para a memoria. Memoria. De memoria. Este que nos diron que non nos lo habían dado nunca, que é unha maravilla, porque o pasamos, pero como rapaces pequenos. Vale. E ese é o mellor que se leva ahora a estas edades. Porque eu xa teño 84 anos, feitos. E, bueno, desfruto como unha rapaza pequena. Consistiu en facernos botar fora todo o mal que tiñamos dentro, escribilo nun papel, e despois, nunha papelera, o que eu quería explicar ás outras, explicaba. E o que non, pois rompío, dicía unhas palabras, o que quixera, rompío e tiraba a papelera. Ese era o mal. Despois fixenos escribir o que nós desearíamos facer na nosa vida. Sí, eu puxenlle que me gustaría subir un avión e tirarme dun paracaídas. Eu ir nun barco. Mira ti con que ilusión eu me encontro nestes cursos que nos dan. Bueno, foi de maravilla, outras puñía outras cousas, en fin, eso era o bo. Entón, despois, ese bo, como nos gustaba, quedábamos con el. Cando marchábamos nos preguntaban que tal íbamos, relajadas de maravilla. Despois dábamos como gimnasia unhas outras, pasando unhas pelotiñas facendo, bueno, unha maravilla. Moi ben, moi ben. Fixeron de todos os xeitos. De todos os xeitos. Un bikini, daqui para arriba, cada un como quixo. O que pasa que, claro, xa nas fotos xa non podemos salir como nos quixéramos, porque facía falta como se chama? Unha maquilladora para que nos tapara un pouco as arrugas, non? Pero dos demais de maravillas, as fotos foi un encanto. Cambiou moito, que hoxe podemos expresar o que sentimos, e antes non. Antes non podías dicir moitas cousas, agora pois podes dicir exactamente como te sientes, como estás, como non estás. Antes non. Sí, eu estou de acordo con ela, porque agora, verdadeiramente, podemos disfrutar xa de outras cousas que non podíamos disfrutar antes, que antes había que andar a correr e ainda malamente. Agora non, agora xa vivimos unha vida máis descansada, máis... E non, claro, cheganos o tempo para ir a disfrutalo aquí. Muller que faga o que sinte ela que o faga tranquilamente, sin reparo ningún. Cada un que faga o que sinte, nada máis. Bueno, ahora xa non está tanto. Antes o home era máis... Ahora xa non, bueno, por desgracias, agora xa non teño, pero bueno. Agora o home xa non é como antes. O home agora xa se adaptou máis tamén a muller, aos traballos da muller. Por exemplo, antes, que lle dicía un home que lavaras unha luz ou que fixeras unha cama? Non facía. Ahora os de agora xa fan. Porque eu teño dous xendros que o fan. Cando as mulleres non están, veñen e fan eles. Entendes? Eu encontro moi ben todo isto agora. Antes o home non se facía nada disso, nada. Agora, polo menos, un home axuda a muller. Se traballera, máis traballa, chega a casa e reparten o traballo, e que se entendan, e que se reparten entre os dous, e que lle den unha educación aos fillos para que non miren malas cousas na casa, entendes? Que os fillos miren que hai unha aquela.